estrelas resgardan acurrucadas no campo do ceo, vixiantes iluminando un porvir de esperanza, testemunhas da Santa Compaña. Deambulando, libertando do futuro pasado, do choro dunha nena, do sorriso dunha bella esperanzada, ante a insumisión, ante o amor de loitar un pobo de amor. Entre soños que fuxen do tempo, da suor que esta terra rega, facendo a fértil de mozas insumisas, loitando coas ferramentas cheas de ledicia. Deambulando, libertando do futuro pasado, do choro dunha nena, do sorriso dunha bella esperanzada, ante a insumisión, ante o amor de loitar un pobo bravo. Los pueblos entonces tienen dos alternativas: o doblegarse o luchar. Non ti accioi vinganza, facendo dos ríos fontes de resistencia, trincheiras armadas dos vales, loitadeira da espada, debrellogando un querer e dun sentir a unha terra sometida, soballada pola bota castellana. Infinitas xeracións que vilmente silenciadas negaronse a vivir las xeoñadas. Deambulando, libertando do futuro pasado, do choro dunha nena, do sorriso dunha bella esperanzada, ante a insumisión, ante o amor de loitar un pobo bravo. El camino de la lucha armada no es el camino que hayan escogido los revolucionarios, sino es el camino que los opresores le han impuesto a los pueblos.
Benvidas, benvidos unos máis o Garda Corremos kilómetros, superamos obstáculos, canso por ti. Arenteiro. Que tal, como estamos? Benvidas, benvidos a todo o mundo. Un luz máis, un luz onde volvimos a fumar de cero, pero un luz onde teño, como sempre, aquí a Milito. Como estamos? Boa noite. Hola, moi boa noite, Darío, moi boa noite a todo o mundo. Bueno, pois aquí estamos, un luz máis, pois bueno, un pouco tristes, un pouco abatidos polo resultado do sábado, sobre todo. Analizaremos agora o que foi o partido dese sábado contra a Cultural, pero, bueno, antes de comezar a poñernos en materia, eu quero reflexionar un pouquiño. Creo que estes días escoito a xente estar moi nerviosa por todo o que está sucedendo nestes últimos partidos, onde o equipo non acaba de dar ca tecla, e que, bueno, ahora falaremos largo e tendido sobre elo, aínda que hoxe xa vos adiantamos que vai ser un pouquiño express o programa, porque, bueno, xe estamos aquí simplemente Darío e eu, por X motivos non puderon estar outros compañeros que habitualmente nos acompañan, entonces vamos facer algo máis express, e que, bueno, con cousiñas que comentaremos ao final sobre o partido do derbi do Ourense. Bueno, retomando o que estaba dicindo, sen irme polos cerros de Úbeda, eso, un poquinho que hai que ter os pés na terra, que creo que antes non éramos tan bons como nos pintaba todo o mundo, nin agora somos o peor equipo da competición, nin moito menos, aínda que os números nestes últimos partidos así o poidan reflexar, que quedan 7 puntos, que quedan 21 puntos, 7 partidos, 21 puntos, e quedan 4 partidos na casa. E con eso deixo caer e despois falaremos máis sobre elo, Darío. Así que nada, vamos a darlle ao parenteiro. Sí, exactamente, hai moito que falar. Creo que o equipo ahora mesmo está nunha dinámica negativa, pero está aí digamos, nun impasse, ¿no? De a ver para onde nos leva o futuro. Creo que os 2-3 próximos partidos van a ser claves para o final de temporada. Así que nada, se queres empezar un pouco co resumen do que pasou en León o sábado. Nada, antes de nada xa empezou a ler un pouco, a ver se movemos hoxe un pouco o chat. Vamos facer unha enquisa tamén en directo no Instagram, vou na subir eu agora nun momentiño, que quero ver tamén como están os ánimos da parroquia, despois sacaremos os resultados ao final do programa. Pero, bueno, xa nos saludan dende aí, dende o Val do Dubra, un ointe que sei que é fiel, que nos escoita, se non pode en directo todos os luns, escoitanos durante a semana. Así que un saludo moi grande para o gran Camilo. Estou agardando con moitas ansias esas fresas que puxeches estes días. Así que nada, espero que haxa un pouquiño pa aquí po Carballiño. Pois nada, entrando xa en materia do que foi o partido do sábado, a verdade é que, bueno, chegábamos pois non no mellor momento, evidentemente, xa sobra un pouco comentalo. Partido onde a verdade é que creo que, non sei se estás de acordo comigo, Darío, que había bastante expectación para saber o que iba a facer Jaliel. Non sei se, xa sei que o mellor, pois ti non podeche ver o partido outro día, xa o comentache, pero que che parece un pouquiño esa posta en escena, ou agardabas ese tipo de alineación que sacou outro día no Reino de León, Jaliel? Sí, bueno, eu esperaba quizás unha línea defensiva de 5, se non me equivoco, sacou un 4-4-2, polo que comentábades. Sí. Quizás sí que me esperaba unha línea de 5 atrás, pero bueno, 4-4-2, con dous bloques aí na defensa, bueno, lógico, sinceramente. Eu vía o 5, o defensa de 5 ou dous bloques de 4, porque estábamos na casa do líder, un campo no que puntuou moi pouca xente,
evidentemente o Alenteiro, entre a racha que tiña, bueno, a dinámica na que viña xogar onde estaba xogando, pois era visto que iba a salir con unha das dúas opcións. Pois sí, a verdade é que como ben o dis, eu tamén agardaba máis ben a defensa de 5, de feito, cando se saca a alineación, todo parecía indicar que podería ser así, porque xuntábanse os tres centrales, por así decirlo, que temos no plantel, non considerando a Mángel ese central que leva sendo dende comezo de tempada, ante a ausencia de Jordan, pois a min pintábame todo a un 5, quizáis un 5-3-2 e un 5-4-1 en defensa, 5-3-2 en ataque, pero ao final sí que se decantou por ese 4-4-2. Tamén é digamos que é unha alineación bastante solidaria, non? Sobre todo cando intentas sobre todo protexerte moito atrás, aínda que non marcara esa línea de 5, sí que puxo pezas para protexerse máis atrás, non? Sorprendeu tamén, creo que iba a poñer de inicio a Cruz, que sí que non o leva facendo, creo que dende xa fai varias xornadas, non? Que non opta por Cruz como xogador de inicio, e parece que Curro lle gañou un pouquiño a partida. Sí que é certo que vin a Curro un pouco millor que a semana pasada contra o Celta B, bueno, hai que destacar que chegábamos con dúas baixas importantes. Pero hai que decir que nesa primeira parte a verdade é que o Alenteiro non se arrugou, saliu moi ben o partido, non sufriu en exceso nesa primeira mitade. Sí que é certo que apenas puido tocar a cara, non, do que a portería da Cultural ou nesa primeira mitade, pero creo que se sentiu bastante cómodo. Creo que o partido nese primeiro acto dividiuse en dominios alternos, non? Porque houve veces onde o Alenteiro foi capaz de ter o balón sen percutir, sen ser moi vertical, pero polo menos cando tes o balón, pois non tes que correr detrás del e deféndeste con el, non? Por así decirlo. Chegou o descanso con 0-0 e, bueno, todo facía presaxar que o partido evidentemente chegaría en algún punto en que se tería que mover. Falo de mover no senso de que a Cultural, pois evidentemente necesitaba os 3 puntos, o empate non lle valía, e a medida que os minutos iban pasando con ese 0-0, creo que a quen máis lle estaba beneficiando o asunto era a Club Deportivo Alenteiro. De feito, a mitade máis ou menos desa segunda parte, pois temos as ocasións máis claras, non? Sobre todo a de Pascu, non? Nese erro de Miguel Bañuz, que intenta controlar ese balón, vaiselle longo, e non faise con ela, e buscando ali no corazón da área o dianteiro, non? Do Alenteiro, pois non atopa a conseguir axustar ben o balón, moi morniño, medio, un rasiño. Creo que ese balón ao millor pedía outro golpeo, e xusto nesa contra creo que como que se abriu un pouco, ou se abriron un pouco as hostilidades, porque pasamos de poder facer o 0-1 a que nos puderan facer tranquilamente o 1-0, non? Nunha contra vertiginosa que leva moi ben a Culto e que acaba nunha xogada donde Manu Justo faise co balón dentro da área, pois nese disparo cruzado vaiselle por moi pouquiño. A partir de aí creo que sí que dei un pasiño adiante a Culto. Creo que o Arenteiro detectou no Raúl Jardiel, que fixo ese doble troco, non quizáis xa renunciando un pouco ao partido, porque tampouco diría que un equipo, pois, a falta ao mellor como quedaban nese momento de 10-15 minutos, tires co partido, pero sabes que se che ven toque de corneta por parte do líder, un líder que levaba 5 xornadas sen gañar, nun Reino de León prácticamente cheo, por así decirlo, ou cunha entrada moi grande, e sí que é certo que neses últimos minutos apretou moito a Culto, pero tampouco creo que eles tiveran ocasións super claras, non? De decir, pois mira, como sufriu este equipo, non? De que agardabas que iba a chegar o gol. Eu penso que en ningún momento, a verdade, pasamos apuros claros para estar onde estábamos. E bueno, creo que nese minuto 88, nunha acción bastante desafortunada, onde creo que Adrián Cruz equivócase bastante, porque
Eu estuve enfadando con Caíña, que foi con quen vin o partido outro día, e creo que unha das premisas claras de Jardiel outro día era non conceder balóns parados preto da área. E creo que o conseguiu facer ou disuadir bastante ben o Club Deportivo Arenteiro neses 87 minutos anteriores, e nese minuto 88, pois, eu cando vin esa falta xa me entrou un pouquiño de picorciño, non, polo corpo, porque acordoume un pouco da xogada da primeira volta, e, bueno, pois, en efecto, saque de falta, donde Satrústegui entra como un avión no segundo pau, leva Tamén o a remate, cuidado. Sí, a verdade que o remate inapelable. Ao final é moi complexo de defender esa xogada, porque Borge creo que está mal situado, o meu modo de ver, que non quita o partidazo que fixo, que despois creo que le ocupará un lugar nas notas, ou polo menos nas miñas, que vai ser hoxe quen as vai dar. Bueno, pois, ante un remate así, pois non, evidentemente non hai moito que facer máis que axustar millor os golpes francos por parte dos rivais e quizáis defendelos millor zonalmente. Ante ese remate, pois nin Adri López pudo chegar, balón cruzado por riba do porteiro que case se aloxa na escadra. Estallou de xúbilo o Reino de León, estallou a tristeza, non? Nos seareiros arenteiristas que se desplazaron e os que estábamos dende a casa vendo o partido, non? É unha mágoa, a verdade. Pero, bueno, eu a verdade que xa facendo unha valoración global do partido, donde, home, evidentemente perdes un partido neses últimos intres e nunca che gusta, porque non é plato de bo gusto, pero quédome ca actitude do equipo, quédome con... Creo que a actitude... Xa o poñía un pouco en alerta Jardiel antes en rolda de prensa, non? Que ir a un campo como este, pois faite estar máis en alerta, non? Sobre todo defensivamente, que como que el non tiña tanto que advertirlles do que se lles viña o sábado no partido contra o Cultural, pero creo que o demostrou o equipo dentro de que, bueno, puido estar máis ou menos productivo en ataque. Creo que hubo unha axuda solidaria entre os xogadores, viuse un equipo ordenado, viuse un equipo que volvía casi a parecerse un pouco, sobre todo nese aspecto, o que era o Arenteiro dese primeiro tercio de tempada ou desa primeira mitade de tempada. E creo que cos brotes verdes que hai que quedarse. Creo que non moitos equipos seguro que firmaron o partido que fixo outro día o Arenteiro no Reino, salvo pois Segoviana que gaña aí, algún máis equipo, pero creo que dos equipos que teñen pasado por ali seguramente é o equipo que menos lle xeneraron, non? Por así decilo. E me parece que eso é de valorar, seguro que Jardiel eso tivo en conta e seguro que nese lado saliu satisfeito, aínda que nunca pode salir satisfeito de todo cando perdes un partido e máis nese último minuto, pero, bueno, en definitiva as contas que creo que non é unha traxedia porque é un partido que podes perder tranquilamente. Evidentemente, cando estás nunha situación que casi é non límite, pero sí que é perigosa, porque, bueno, logo xa veremos a clasificación como quedou, pero que creo que se poden sacar lecturas moi positivas do encontro. Non sei, supoño que virías o resumen e, bueno, un pouco escutando a xente falar, porque, bueno, evidentemente este fin de semana estuvose moi activo nese mítico grupo de WhatsApp. Non sei con que te quedas del todo desta derrota, Darío. Con que me quedo? Con que se aguantou ante o líder estando na dinámica na que estábamos, porque ben é certo, como dis tú, que aí ao final apretaron bastante, pero non todos os equipos poden dicir que chegan a ese minuto 80 largos con 0-0, incluso con algunha ocasión clara para ver mercado. Sí, dende logo. Creo que a acción de Baselga nese disparo nunha boa xogada que trenza o Arenteiro por parte esquerda e que acaba co remate do dianteiro aragonés, penso que é unha das ocasións e creo que a de Pascu, pois seguramente que en outra dinámica, a mí recórdame un pouco, non sei quen o falaba estes días, o tema do Ourense, non? Na Ourense na primeira volta
xusto o partido contra nós, falla unha ocasión a porta baleira tamén, que evidentemente ainda é máis clara que a de Pasco outro día, acaba perdendo ese partido, e ves agora nesta segunda volta, ves o partido que fai onte contra o Zamora, que non é un partido sublime, nin moito menos, por parte do Ourense, onde o Zamora ten grandes ocasións para poder polo menos empatar o partido, pero cando un equipo está en racha e vai ca flecha para arriba e vai en xeira positiva, pois hai veces que hai certas accións concretas do xogo que caen do teu lado, caen cara, sen saber como, e a inercia que te leva a conseguir pois ese tipo de rachas, non? Agardemos que agora que estamos nesa racha negativa, donde parece que non sae nada, donde fallamos goles como do outro día, que seguro que na primeira volta pégalle de taco e vai para dentro, e que creo que o fútbol ao final, e máis nesta categoría, e máis vendo a clasificación, son detalles ao final. Podes estar mal, pero outro día compites gran parte do partido contra todo un líder e contra un futuro equipo, estou seguro, se despois da victoria do outro día, creo que non confirma evidentemente matemáticamente, pero sí que queda un pouco xa sentenciado, non? A falta de 7 partidos, 8 puntos, é moi complexo de recurtar, aínda que teñen un enfrentamento directo contra a Ponferradina, e ao final, pois creo que hai que quedarse con eses pequenos puntos positivos para crecer dende elo e sobre todo ir cara adiante e saber o tipo de equipo que éramos e que foi o que nos levou ao éxito, non? Fala Jardiel 1000 veces durante 1000 rodas de prensa que non quere un equipo que lle digan que ataca moi ben, non? Porque ao final, tú por moito que xeres, se atrás non estás fino, estás vendo no caso do Ourenteiro, onde leva xa 12 xornadas consecutivas encaixando, pois desas 12 me parece que creo que son 2 victorias neses 12 partidos. Ao final custa moito gañar cando non consegues deixar a porta a cero. Entonces, creo que dende aí é onde se ten que armar ben o Arenteiro nestes últimos 7 partidos, e creo que arriba os xogadores en todos os momentos da temporada han demostraron que teñen calidade e que poden xerar. Entonces, creo que está claro por onde pasa a salvación do equipo, creo que está claro por onde pasa sacar os puntos, que é Espiñedo, sobre todo, non? E bueno, pois creo que entre todos xuntos podemos sacar isto adiante, porque de peores temos saído, non, Darío? Sí, por suposto que sí. Creo que é o momento de dar un golpe enriba da mesa, de volver a senda da boa dinámica, da boa xeira que estaba acostumbrado o Arenteiro, e de volver a mirar un pouco máis cara arriba, que parece que ahora últimamente só se mira cara abaixo, que non se dá sumado, evidentemente nunha liga tan igualada, nunha liga onde todo o mundo suma, deixa de ganar 2 partidos e xa te ves aí a mitad de tabla sufrido. Claro, é que, bueno, mentras vas preparando aí as notas, que xa llevamos hilando, é que hai que darse de conta de que o Arenteiro leva 6 xornadas en conseguir unha victoria. Nestas 6 xornadas, pois, mira, levamos 12 puntos nesta segunda volta, se mal non me trabuco, pero eso fala do ben que leva feito as cousas ata este momento o Arenteiro, porque o mellor outro equipo con 6 partidos seguidos perdidos ou sen gañar, mellor dito, nestas xornadas estaría como o Barça B ou como a Morevieta, non? É dicir, tú cando vas facendo puntiños e cando vas gardando na saca para cando chega o inverno, pois eso agradecese. Evidentemente, non é para relaxarse, pero polo menos contas con ese saquiño e esa mochila que te podes salvagardar en a que agora tes que crecer cara adiante, e, bueno, pois penso que queda moito que facer, queda o máis bonito que o final de tempada, e que agardemos disfrutalo ben entre todos, vale? Así que nada, xa facendo un pouco o resumen e análisis do partido, vámonos directamente ás notas, pareceche, Darío? Sí, veña, pois nada. Vale, eu hoxe non chas pasei todavía, pero bueno, vou xa ir dicindo. Veña.
que de feito estou como un pouquiño inspirado nese aspecto de co mellor cambio de ideas a medida que as vaya dando. Pero bueno, para min o MVP do outro día, aínda que nesa xogada, pois ao final, pois queda derrotado nese duelo, non? Aéreo contra Satrústegui, pero para min Borja, a verdade é que outro día fai un tremendo partidazo. Creo que non o tiña feito de lateral dereito hasta agora, creo que todos o víamos máis nese posto de central, pero outro día, a verdade, creo que fixe un partido bastante solvente, o bo do defensa Maño, e que se llevan vendo signos do tipo de xogador que creo que é un xogador que está indo de menos a máis, que se lle está notando e que creo que vai ser bastante importante daqui o que queda de tempada. Para esquecer, isto a verdade que vou dar dous nomes por dous accións concretas e non vou dicir que xogaran mal, ni moito menos, porque penso que outro día non houbo ningún xogador que estivera gris ou apático ou estivera moi por debaixo do nivel dos seus compañeiros. Pero hai dous xogadores que outro día en dúas accións determinantes creo que perxudican bastante o equipo. O primeiro de todos é Adrián Cruz, porque creo que esa falta creo que foi totalmente innecesaria, porque non había perigo nese momento, aínda que estaba pretiño do borde da área, e costounos moi caro. E o outro Darío, pois para min un pouquiño darlle un pau e fastidiame moito darlle un toqueciño, que tampouco é un toque, bueno, pero é dicir un pouco o que pasou outro día a David Ferreiro. Creo que outro día non estuvo fino, sei que ao final as pulsacións están a 150 ou 160 por minuto moitas veces, altísimas, non? Como se foran ciclistas da tensión, dos nervos ou demais, e creo que outro día equivocase nesa acción onde ve a tarxeta amarela, onde ve o quinto cartón e que vai facer que se perda o derbi termal contra Ourense. Pero bueno, evidentemente é anecdótico en certa maneira, pero creo que hai momentos, e sobre todo extrañoume moito de Ferreiro coa gran experiencia que ten o atacante de Baños de Molgas que fixera esa acción e seguramente que en canto viu o cartón se estaría lamentando por telo feito. Así que eso, Darío, Cruz e Ferreiro para o esquecer. Ambos os dous métodos, pero evidentemente non polo xogo desplegado, porque evidentemente casi Ferreiro pois foi dos mellores outra vez o outro día. No Incordio, pois a verdade que aquí tamén teño bastantes dúbidas, non sei con quen quedarme, pero casi como que me quedaría con Pibe. A verdade que o tempo que estivo o extremo dereito no campo, que foi trocado bastante pronto por Calderón na segunda parte, creo que levou moito perigo. Creo que cando se foi el, respiramos bastante, sobre todo por esa banda dereita, porque nesas diagonais hacia dentro estaba a crear moito perigo, ou polo menos parecía que había síntoma de perigo por parte da Cultu, e creo que foi o xogador non máis determinante, porque a poste sería Satrústegui con ese gol, pero sí que o xogador que máis dores de cabezas creo que lle deu a defensa do Arenteiro outro día. E no Romerito, evidentemente unha derrota nunca pode ser motivo dunha nota alta, penso eu, non? Pero creo que hoxe, aínda que sexa unha derrota, non creo que merezca unha nota moi baixiña Jardiel. De feito, creo que vai ser alta para ser unha derrota, aínda que sí que siga habendo cousas a hora de mover o troco, o banco, cos trocos que non estou de acordo, pero que evidentemente el terá os seus motivos para facelas, pero eu voulle poñer un 6,5 no partido do sábado, porque creo que o equipo viuselle ben, saliu enchufado, creo que o esquema estuvo ben, diante do que eu agardaba, non? Que non digo que estivera mellor, pero que agardaba máis a defensa de 5, e que creo que o plantexamento lle saliu bastante ben na maior parte do partido. Entonces, bueno, poñolle un 6,5 e me parece que unha nota bastante acorde o visto outro día no campo, no Reino de León, Darío. Sí, señor. Pois nada, eu esta semana non daría notas que non puiden ver o partido e tampouco nos gusta dar información. Aquí
Aquí non desinformamos, non desinformamos. Exactamente. Bueno, pois non sei se tes por aí e pinchamos a clasificación rapidamente antes de ir a previa do Ourense. Aparte, ahora no cambio de pos a previa vamos subir aí unha pequena enquisa e veremos os resultados ao final do programa. E nada, pincha por aí se tes a clasificación a mão. Sí, Darío. dame un segundiño. E eso que me dá bastante dor de cabeza mirala nestes últimas semanas, cada vez máis. Non sei se che pasa a ti cando o equipo vai mal, se che pasa ao Sí. mellor co Depor, que ves Xa menos mellor para non que mirar. miras menos para a clasificación, non? Sí, Sobre xa mellor non todo mirala para evitar dolores de cabeza. sí, non? Exactamente. Pois pásache un pouco como me pasa a min, a verdade. Pois aí a temos. Bueno, Aí a pois temos. aí temos a clasificación, como ben decíamos pola parte de arriba, pois Cultural Leonesa, pois 58 puntos, xa unha puntuación bastante elevada, non? Con respecto sobre todo aos seus perseguidores. Segundo Ponferradina, 50 puntos, 8 puntos, 10 puntos xa a Nástic, que perdeu o seu partido deste fin de semana, non? Contra o Sestao, que aí veñen apretando forte a Xentiña por abaixo. A Real B tamén conseguiu a victoria, 48 puntos. O Andorra tamén conseguiu a victoria frente ao Tarazona, 47. Baracaldo, que parece que lle pasa un pouquiño, o millón non tanto o nivel alenteiro, pero parece que sí que empezan un pouco a floxear as pernas, 45 puntos en sexta posición. E aí está o noso rival do domingo. Quen o diría, fai 10 partidos, nada máis, non? Sétimo clasificado, 45 puntos, despois de gañarlle o Zamora, octavo clasificado con 44. Pois aí está o tema. Témonos que ir hasta a posición 11ª para ver o Alenteiro, 41 puntos. Non temos a nadie pegado en puntos na clasificación. Estamos ahora mismo a 6 puntos do playoff, que marca o Andorra con esos 47, e a 4 puntiños do descenso, que está o Real Unión aí marcando co Sestao. Pero, bueno, xa vedes, hai equipos con 38, Osasuna B, Lugo 39 puntos, Tarazona 40, Unionistas 40, isto está super apretado. E parece que xa que hai dous equipos, porque a Segoviana tamén volve a gañar este fin de semana en Lugo, pero hai dous equipos que sí que parecen xa un pouquiño descolgados. Non sei como ves tú, Darío, ese Barça B ou a Morevieta parece ou cambian moito as cousas ou fan o millor 5 ou 6 partidos gañados neste recta final ou parecen xa sentenciados, non? Sí, di moito do nivel da Liga, da igualdade da Liga, non? O Barça Athletic, que os xogadores que estaban no Barça Athletic hasta o ano pasado, pois vemos onde están xogando, Champions League, o Amorebieta recén descendido de segunda división, pois aí temos unha imaxe clara do que é esta Liga. Sí, a verdade que é espectacular. Que mira, do Andorra, que é o que marca o playoff, ao Real Unión, son 10 puntos, que o mellor 10 puntos habíaos entre o quinto e o décimo, o mellor as últimas tempadas, non? A estas alturas de competición. Entón, pois, é que é unha pasada o que está sendo esta liga de dura, e o caro que se vai poñer esas últimas dúas plazas de descenso. Así que nada. Os tres próximos partidos, o Ourense, sétimo clasificado, Unionistas de Salamanca a semana que ven, que é xusto o equipo que está por debaixo noso, e despois o Lugo, outro derbi galego, o Lugo 14º con 39 puntos. Eu creo que se somos quen de sacar boa puntuación nestes tres próximos partidos, creo que xa poderíamos certificar a permanencia e mirar e soñar con outras cousas. É clave, é dicir, é clave este mes de abril con eses tres partidos, incluso despois xa xogas un cuarto outra vez seguido na casa, entonces, bueno, pois creo que en eso se vai basear a salvación. E nada, antes de ir para xa ca previa e falar un pouco dese derbi, vamos deixar unha enquisa en Instagram, que vou deixar agora mesmo, simplemente poñendo pois varias respostas e saber os puntos que credes que serán necesarios para que o Arenteiro este tranquilo ou acade esa salvación, donde credes que está o
o tope, non? Ou máis ben, o que vamos facer é saber cantos puntos necesita o Arenteiro ahora mismo con eses 41 puntos para ver o que lle chega para lograr esa salvación. Así que ahora deixamos a enquisa, mentres facemos a transición de pose previa e ao acabar o programa, pois damos a vosa opinión e ver onde credes que vai estar o tope. Así que nada, Darío, dalle aí a previa. Pois vamos alá. Entonces, esa previa dese partido derbi galego deste domingo, derbi termal, ese derbi entre o Club Deportivo Arenteiro e o Ourense. Xa rematou o verán, xa teño frío. Estamos en agosto e quero pasarme esta noite contigo. Sin frío, non me importa que non estés. Este frío provócame estrés. Por min quedamos ás 3. Por favor, cho pido. Quero quedarme esta noite contigo, baby. Quero quedarme esta noite contigo. Quéntame, babe. Candela, dame candela. Estamos no verán e fai un frío que congela. Candela, dame candela. Apreta forte os labios que eu apreto forte as pernas. O verán pasado fue un mellor. Sacho dijo eu, onde está a Galicia caníbal? Tuvemos 3 días de playa, 5 de chuvia e 20 de farra. Por eso quero teu calor, por eso quero calor. Quero calor, quero calor, quero calor. Quero quedarme esta noite contigo, baby. Quero quedarme esta noite contigo. Quéntame, baby. Candela, dame candela. Oh, estamos no verán e fai un frío que congela. Candela, dame candela. Pois aquí estamos para falar dese derbi, dese partido do domingo, Arenteiro contra Ourense. Bueno, pois nada, partido o do domingo crucial, 7 da tarde. Eu antes de entrar a analizar o que pode ser o partido, un pouco falar do Ourense, como ven, non? Que non é nada mal, hai que dicilo. Vamos comentar un pouquiño, Darío, se che parece, que creo que evidentemente isto aínda non é oficial e o clube dará máis detalles do que se vai facer para o domingo, pero semella que vai haber algún tipo de promoción, non? Ou entradas un pouquiño máis acordes ou máis baratas, por así decilo. Algo parece que se vai facer dentro do clube para animar a xente, para que Espiñedo se vista de gala, para que rebose de xente, que sexa unha olla a presión, non? Unha caldeira a presión o próximo domingo Espiñedo. Entonces, isto xa queda da mau do clube, que supoño que o comentarán nos próximos días, seguramente, pois non sei, mañá, pasado, seguramente pois algunha nova teremos. E acorde a eso, pois tamén sei que ven que dende a Peña das Tropas de Flores e distintos socios do Club Deportivo Arenteiro vaise organizar algún tipo de quedada para o domingo, xa se detallará con máis precisión como será a quedada, en que hora e con que motivo. Esa serie de detalles pois xa se pulirán nestes días, pero sí que dende aquí lle falo a todos os que nos estades vendo, os que nos vaides en diferido, os que comentades o programa cos vosos amigos, cos vosa familia, cos vosos achegados, que bueno, que vos animades todos ir o domingo ao campo,
que creo que este equipo tennos dado moitísimas cousas ao largo deste, xa non falo desta temporada nin da pasada, senón ao largo destes últimos 5 ou 6 anos que a verdade é que estamos disfrutando case cada ano un pouquiño máis, e que creo que é hora de dar un golpe na mesa, como comentabas ti, Darío, e creo que agora é cando ten que estar a afición, cando nas duras o xogo e os goles non entran, creo que é cando máis se ten que notar ese xogador número 12, e eu convido a todo o mundo a que asista o domingo en Masas, Piñedo, que sei que vai ser un día inesquecible para todo o que vai ali o partido, que hai que aproveitar esta oferta, non? Ou máis que oferta, este apoio por parte do club para atraer a xente, porque indirectamente están pedindo a axuda de todos con esta acción que van a facer de cara ao domingo que ven. Entón, creo que cada un de nós que lle ten aprecio, lle ten cariño, lle doería ver un descenso do seu equipo, pois creo que ten a oportunidade marcada con xe o domingo no calendario para non fallar, para estar aí, para non fallarlle, non, o equipo, que creo que non nos ten fallado nestes últimos anos de ninguna das maneiras. Poderase gañar máis, poderase gañar menos, pero creo que os xogadores teñen dado todo por este equipo, excepto algún amigo noso, non, Darío, pero bueno, creo que é hora de dar a cara. Creo que senón, seguro que, sobre todo falo da xente que quere, sigue a Club Deportivo Arenteiro, seguro que se o domingo non estades aí, vos vades a arrepentir, se ao final pasa o que non queremos que pase, e que chegou a primavera, que seguro que non lo vamos pasar moi ben o domingo. Tamén prepararemos seguramente unha comida dende Tropas de Flores. Aínda non vos podo decir, evidentemente, onde se vai producir, nin de que maneira, e tamén se comentará, pero bueno, eso, que convido a todo o mundo que o domingo se veña a Espiñedo cos seus pais, cos seus amigos, coa súa moza, coa súa familia inteira, e que seguro que se vai disfrutar, e agardamos que ante esa resposta de todo o pobo, de toda a Vila do Carballiño, estou seguro que este grupo de xogadores e de corpo técnico non nos van fallar, vanse motivar todavía máis, van ver que hai un pobo por detrás deles, e que ao final eso é o bonito do fútbol, a unión que se forma entre xente e futbolistas, Darío. Sí, home, a ver se vive un bo ambiente, se agardemos que sí, de que o horario non acompañe domingo á tarde noite, pero xa non foi unha hora, foi a 7 ou a 9, 7 non, 7. 7 da tarde. 7 da tarde, pero bueno, a ver se somos quen de sumar de 3, que a xente vai enganche o equipo. Creo que esta tempada, pues, se xa o ano pasado notábamos algo de frialdade na grada, creo que esta tempada ainda hai máis, sinceramente. Falo desde... Podo intuir por qué, pero bueno, creo que xa é o momento xa de decirlo, no, xa todo o mundo ten a súa creo opinión. Exactamente. Creo que é o momento, como dicir, de apoiar, de meter unha marchilla máis tamén desde a grada, e que os xogadores sintan de que a xente está conectada, está con eles, e que a xente ten ganas de máis. Sí, totalmente. Creo que é que danse todos os condicionantes para elo. Equipo que está pasando un momento malo, quedan 7 xornadas, xogamos en Espiñedo, xogamos un derbi, que ao final, pois, evidentemente, Ourense é un derbi provincial. Creo que xúntanse e mezclanse todos os ingredientes para que nós, como afición, como público, e como socios, respondamos, e que agora ou nunca. É dicir, o que estamos vivindo, por moito que se teña normalizado, penso que é algo que seguramente lle daremos máis valor co paso dos anos, pero hoxe estamos vivindo o presente, hoxe é cando estamos en primeira ref, e creo que hoxe é cando temos que dar un pasiño adiante, e remar como pobo, os
800, 900, 1000, 1100 socios que sexamos, e máis todo o mundo que se queira aproximar a Espiñedo, ese socio que ten o seu amigo que lle leva falando tanto tempo do Arenteiro, do bonito que é ir ver o fútbol a Espiñedo, do ben que xoga o equipo, pois creo que é o momento de, home, toma, tes unha entradiña po domingo para que me acompañes, ven conmigo que vas ver un gran espectáculo e podemos animar o equipo. Así que, en definitiva, as contas. Iredes tendo máis información nas diferentes canles, Club Deportivo Arenteiro, Bar da Cantina, da Peña de Zopas de Flores, para que vos vayades enterando do que se poda ir cocendo e que todo o mundo está máis que convidado a todo o movimento que se faga. Antes de comezar a falar do que é o puramente deportivo, pásame un dato por aquí bastante interesante, alguén do club, estáme comentando que fomos os que máis minimizamos a Cultural Leonesa na casa. Incluso dos partidos que perderon na casa Cultural, eles, como equipo, xeraron moitísimo máis que contra nós. É dicir, o mítico dato este dos expected goals, non? Que tanto lle gusta a algún tertuliano do grupo de WhatsApp, a Cultural Leonesa en fronte ao Arenteiro tuvo o dato máis baixo de toda a tempada, cun 0,6 de goles esperados por parte do equipo local. Así que creo que é un dato que tamén pon moito en alza o traballo do equipo de Jardiel. E, bueno, sen máis dilación, imos falar do que é o próximo rival do domingo, que evidentemente non estiven hoxe actualizando datos, estiven moito chollo, a verdade, pero, bueno, creo que estamos falando do segundo, terceiro equipo que máis puntos debe de levar, sobre todo en da chegada de Pablo López, o seu adestrador, en toda a competición. Creo que están facendo unha segunda volta sublime. Creo que están gañando partidos con moito merecemento e outros que, ao mellor, non están sendo tan brillantes, tamén os están gañando por carácter, por lo que comentamos antes, pola xeira que están levando. Teñen un xogador que para min é moi determinante na categoría, como é Carbonell, que outro día logra o seu un décimo tanto, perdón. Xogadores de moito nivel, sobre todo a nivel defensivo. Outro día, evidentemente, vin que se quedou Zalaya no banco, un xogador moi importante para Ourense. Non sei se un pouco reservando para o partido deste fin de semana, non sei se tiña algún problema físico, pero sí que estaba percibido. Tiñan uns cantos xogadores apercibidos de sanción e creo que todos eles van estar o domingo en Espiñedo. Non tivemos esa sorte de que viran algún cartón amarelo máis, algún. E, en definitiva, as contas, xogadores, por exemplo, como Jairo, non? Que ben o coñeces, Darío, que están dando un pasiño adiante, sobre todo nesta segunda volta. Outro día foi un golazo en Lugo, non? Na última salida do Ourense Club de Fútbol para marcar ese 0-2. E non sei, a verdade que son xogadores que, a verdade que creo que están, sobre todo algúns, outros xa eran máis agarlado, non? O caso dos Gil, non? De Alberto e Alex Gil, que tamén están a facer unha gran temporada, sobre todo Alberto Gil, que tamén leva 4 tantos, pero creo que xogadores que algún deles están dando un nivel por riba do esperado e, sobre todo, que lle sentou moi ben ese troco de adestrador, non, Darío? Sí, a mí un xogador que me está gustando é Carbonell, que xa o nombrara no partido de Lleida co Arenteiro, que fora o xogador que máis me gustara do equipo azulón. Estamos vendo que nesta segunda volta está sendo un xogador moi importante, non? Incluso outro día marcando o gol do Ourense para darlle os 3 puntos. Pois sí, mira, a ver que Ourense agardamos para este fin de semana. Vouche dar un dato que acabo de comprobalo. Dos últimos 9 partidos, 7 victorias, Ourense Club de Fútbol. E dos últimos 7, 5, non? Non, perdón, dos últimos 7, 6 partidos gañados. O sea, 18 de 21 levan. Gañando en equipos como Nastic na casa, gañando a Real Sociedade B, gañando por 0-2 o Ourense. A verdade é que apenas están encaixando goles, levan 4 porterías a 0 seguidas,
bueno, uns datos que a verdade que chos pode filmar a Culto e dis que é o equipo que che está a filmar estes datos, evidentemente, ou a Ponce, non? Pero bueno, con todo eso, evidentemente son xeiras, son dinámicas, e creo que o domingo, pois, vai ser un partido diferente. Os derbis ao final son partidos distintos, de pouco vale que... Porque creo que se viu un pouco na ida, non, Darío? Nós chegábamos en moito mellor momento que eles, fixemos unha bastante boa primeira parte, pero hai que acordarse desa ocasión marrada a porta baleira, non? E que creo que na segunda parte sí que nos costou moito manter esa ventaxa que lográramos co gol de Diego Gómez, non, Darío? Sí, sí, o partido de ida fora un absoluto, non sei como chamarlle, calvario ou montaña rusa, porque creo que fora unha primeira media hora totalmente de superioridade absoluta do Arenteiro, o sea, parecía que estaban nun rodo, Sí. xogaban como querían, despois de conseguir ese primeiro gol na segunda parte o Ourense fixo un auténtico partidazo que estuvo asoballando o Arenteiro toda a segunda parte. Despois o Arenteiro foi quen de aguantar e manter ese 0-1 que deu a victoria. Sí, Pero sí, sí. creo que o Ourense fixo unha segunda parte moi seria, completamente distinta ao que fixeron na primeira parte. Sí, sí, dende logo que sí, a verdade que foi un dos partidos, quizáis, falaba, non sei quen era o outro día cando estábamos vendo o partido, o acabar o mesmo comentábamos, non? Se había algún partido que o mellor o Arenteiro gañara este tempada e que non o merecera, quizáis dos 11 partidos que creo que levamos no buche gañados, creo que o do Ourense pode ser o partido onde menos quizáis mereceramos os 3 puntos. Con todo isto, penso que non somos inferiores, ni moito menos Ourense. Sí que é certo que vamos ter 3 baixas fundamentais o domingo, sobre todo 2 delas, sobre todo por minutos, non? Xogados esta tempada, como son David Ferreiro, que, como decíamos antes, viu o quinto cartón amarelo, e Tarsi, que seguirá sendo baixa este fin de semana por esa lesión no cuádriceps, e tamén se suma de Jack Diori, que tamén ve o quinto cartón amarelo en León, que viña xa con 4 cartóns dende o seu paso polo Marbella. Evidentemente, eso non se borra, seguía ostendo e viu o quinto. Entón, son 3 baixas que son bastante claves, sobre todo, como dixemos, as 2 primeiras, pero que creo que é momento para que outros xogadores den ese pasiño adiante, os Senol, os Baselga, os Cuellar, mismamente, os Pascu. Creo que temos xogadores da Abondo que teñen que responder e que non sei que Arenteiro te agardas, agora falaremos da alineación para ir pechando e para ir finalizando esta previa, pero que creo que o Arenteiro ten que ser fiel, non? Sobre todo na casa. É dicir, outro día, pois, evidente, nun escenario como o Reino de León, non podes ir a tumba aberta, non podes ir a ese batalla, non? De corpo a corpo, Sí, a ese intercambio de bastón golpes. de tú a tú. Exactamente, de ti a ti, non coa Culto, pero sí que o podes facer na túa casa e cun Ourense, que aínda que é moi bo equipo, non é o equipo tampouco que se caracterice moito por avasallar o balón. Que é moi perigoso as cosas, ten xogadores moi rápidos e moi habilidosos en ambas bandas, non? Tamén está José Rigal, que recuperan para este partido despois de perder o seu anterior pola acumulación de cartóns, os Alberto Gil, os Alex Gil, como nomeábamos antes, Carbonell, que é o xogador capital para eles, pero que, bueno, que creo que somos o suficientemente capaces, ainda con as baixas que vamos ter, de ser donos do balón, de controlar o partido, de poder ser fiéis ao noso estilo e de poder, con elo, conseguir a victoria, non, Darío? Sí, sí, creo que o momento do Arenteiro, creo que o momento clave no que vai demostrar que equipo era e que sigue sendo o mesmo equipo e creo que vamos ver un bo partido o domingo no que conseguiremos 3 puntazos. Estou seguro. Penso que sí. E, bueno, no tocante a alineación, podemos intentalo, porque evidentemente hai baixas, quizáis é máis senxelo acertar cos xogadores, aínda que, bueno, poida ao mellor, non sei se trocar outra vez de sistema, se volver o seu sistema máis utilizado, pero que eu teño claro, por exemplo,
non, creo que non hai dúbidas nesto, e que despois de ver ese partido de sanción pola vermella, entendemos que Diego García volverá a ser o dono da porta arenteirista, non, Darío? Como? No tema de Diego me refiero, de que volve tras o partido de sanción e será o que Sí, defenda sí. a portería do Arenteiro, Sí, non? que susto se me quedou Ainda, pillado. Sí, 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 sí. é que Sí, é home, que por suposto. ahora falas deste tema e pensas en Adri López e diste é que outro día non hai ningunha acción donde se vexa exixido ou donde puidera fallar por moito avasalle do rival, e que non tuvemos que nomear a Adri nin para ben nin para mal no partido do sábado. Eso tamén fala Sí, un non. pouco do partido do Arenteiro, non? Exactamente, Bueno, exactamente. No, perfecto. despois creo que se non xogamos outro día, evidentemente, cunha defensa de 5, os domingo vai ser menos, sobre todo contando ca baixa de Jack Diori, non? Creemos que os centrales pois serán Borge e Mangel, non? Exactamente. Laterales, evidentemente, Jordan por un lado, que sigue estando apercibido, e Llano polo outro, serán da partida, me imagino. Sí, sí. O doble pivote, aí ao mellor pode haber algunha dúbida, non? Estábamos seguros de que Martín Solar será un, e o outro, por quen optarías ti para o partido do domingo? Elixirías a Curro, elixirías a Adri Cruz, Eu verías creo que outra vai coller opción? a Cruz, Non sei por que me dá a espiña que vai salir Cruz. Esa, pois eu teño as miñas dúbidas. Penso que vai ser Curro polo feito de que outro día escollo a él e outro día fai un partido máis que aceptable, sobre todo se o comparamos co partido do anterior fin de semana. Teño as miñas dúbidas como ti, pero eu penso que vai ser Curro. Veremos o que fai Jardiel. Creo que a liña de tres mediapuntas está máis clara que nunca, non, Darío? Correcto. Que cabaixa de David Ferreiro. Sí. Que crees que fará Jardiel? Porá os tres mediapuntas e deixará en punta unha referencia, ou xogará outra vez 4-4-2 con dous extremos abertos e dúas referencias ofensivas? Eu penso que vai cos tres mediapuntas e arriba o killer. É que como ves a disposición dos mediapuntas? Porque ora dá pa moito xogo, non? Dá pa moitas variantes sen a figura de David Ferreiro. Teñoche, Sí, hai que decir que outro día cando entra Cueva, creo que o pon a banda esquerda e sigue mantendo a Pascu na dereita, non? sí, a min quizáis o que me dá dúda é quen vai ocupar esa media punta. Sí, Quizáis a dúda que teño eu. sí, non? Non sei, hasta non sei porque me dá que pode ser Enol. Creo eu, Sí, é que eu penso que pode ser Enol, incluso, bueno, tamén podería ser Pascu, que o ten utilizado, pero Sí, incluso falo do 4-4-2 polo tema ao mellor de incluso meter as dúas sí, referencias, sí. non? Ao final, creo que Ourense ten xogadores moi poderosos no que é o xogo aéreo, no xogo de corpo a corpo dos centrales, como son Zalaya e como é, non me sale agora o nome, Fran Carmona, que é o seu outro dos centrales, e incluso pode ser unha alternativa, non? De cargar máis a área con dous dianteiros. Pero bueno, non sei moi ben o que fará Jardiel. O que sí que teño claro é que os xogadores que van estar en liza van ser Enol, Cuellar, Baselga e Pascu, non? Nesa dianteira, quizáis. Sí, E independientemente de se usa media punta ou de se usa as dúas referencias ofensivas, non? sí, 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 correcto. Sí, porque a verdade é que, evidentemente, cas baixas e sabendo a utilización, non, dos xogadores ou dos minutos dos xogadores por parte de Jardiel, creo que é cando menos dúbidas temos dos xogadores que vai poñer en liza o bo adestrador Maño, penso eu. Sí, sí. Bueno, Bueno, pois nada, a ver queda unha que porriña propoñemos hoxe. eu teño moi claro o resultado que ten que ser o domingo, por sensacións, por como vimos, polo que falei antes do tema defensivo. Creo que hai que deixar unha porta cero sí ou sí, ten que ser este o partido, e voume co un cero do Cholo, o unocerismo.
Pois eu creo que o equipo se vai desatar e vai marcar un 3-0. Carallo. Sí, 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 sí. Des, Sí, sí, creo desconfiado. que o equipo vai salir con ganas e vamos gañar 3-0. E dará o do de peito, non? E sacarase a melena e incluso saltará. Iba a dicir, saltará Chechu ao campo, pero Chechu creo que o expulsan outro día en creo que Sí, creo que o expulsado, que non mirei o acta despois, sei que un cartón vermello nun momento dado que se achega o árbitro do banquillo, creo que é Chechu. Non o cotexei, ahora no cambio de previa a parte final do programa, novas, mirareino, pero dáme a sensación de que voltou ser expulsado, voltou a esencia do noso Chechu, do noso divino calvo. Así que averiguareino. Bueno, pois nada, non sei se tes algo máis que comentar, Darío, sobre o partido. Enfrontanse, pois eso, dous equipos da provincia, un derbi, bueno, a todo aquel que non sexa do Alenteiro, que lle apetezca vir ver fútbol o domingo a Espiñedo, seguro que vai a topar un gran espectáculo. E nada máis, vou cotexar un pouquiño o tema ese que falamos de Chechu, cotexar un pouco como vai esa enquisa e pasamos á última sección do programa, se che parece, Darío. exactamente, exactamente. Pois nada, vamos alá con esa última sección de novas. Non poden, nin van poder cun pobo en pé. A historia que aprendimos, a historia que inventaron, os que mandaron sempre e nunca marcharon, negando que somos a base de mentiras, liberando mente, que la memoria viva. Non poden, nin van poder cun pobo en pé. Non poden, nin van poder cun pobo en pé. Resistencia y un total relevancia ocupen la memoria que avui reivindiquem. No hi ha cap gran justa que proves vostres drets, ni oblit ni perdó, mai oblidarem. Pois aquí estamos de novo, aquí estamos xa para falar nestes últimos intres do programa, estes últimos intres que, como sempre, ocupan a sección novas. Esta semana, antes de dar resultados, vamos falar un pouco dun tema, unha noticia que saliu esta semana, que foi bastante polémica en redes e bastante, digamos, difundida. É que hai unha denuncia, vamos a ver se o explico ben, unha denuncia dunha nai dun árbitro de 16 anos que denuncia que tras un partido arenteiro contra o que agora foiseme, contra o Calasancio, perdón, de benjamines. Recordamos benjamines, se non me equivoco, son entre 8 e 9 anos, non, Milito, de edad. Sí, Bueno, sí, máis ou menos, exactamente. Sí, 8 ou 9 anos. Sí, denuncia que un home e unha muller que esperaron o árbitro de 16 anos ao acabar o partido para agredilo. E que o menor iba acompañado pola súa nai e pon aí a denuncia, bueno, que se dirigiron
con frases como había que pegarse unas hostias ou había que matarte, chulo que eres un ladrón, non? Hubo bastante revuelo porque parece ser que despois, bueno, pois pais ou xente que estuvo asistindo a ese partido, pois comentan polas redes de que a versión non é certa ao 100% ou algo así, bueno, como unha disputa anterior entre o árbitro e o xogador bueno, como nós non temos información desto, pois tampouco queremos opinar, evidentemente condenamos todo tipo de violencia, todo tipo de agresión verbal ou física que hai nos campos de fútbol, sobre todo nas categorías inferiores por parte dos pais, que iso é moi lamentable, pero é certo. Bueno, tamén comentar que o Arenteiro sacou un comunicado días despois no que explica que se reuniu cos pais do equipo Benjamín, os pais que estuveron en teoría no partido, e que parece ser que, bueno, que non chegaron que siguen intentando esclarecer a situación porque non chegaron a un consenso, non? Como que os pais ningún pai asumiu responsabilidade, pode ser Sí, que ninguén deu a cara do que pasou, non, por así decirlo, ou que ninguén se fixo cargo dos cargos que Sí, culpan a estes pais, ou por así decirlo. exactamente, que non identificaron, digo, o comunicado objetivo deste encontro era identificar as persoas que pudesen ser autoras do sucedido, pero ninguna das asistentes asumiu a responsabilidade dos feitos. Así que, pois, bueno, hai aberta unha investigación esperemos que se aclare todo o que aconteceu e que se alguén ten que pagar polo que fixo, pois que paguen, evidentemente. Totalmente de acordo. A verdade é que non teño moito coñecemento dos feitos, como non terá moita xente. Eu tampouco, entón tampouco prefiro opinar Exacto, nin meterme por non meter exacta, a gamba. exactamente. Eu non vou Non llamar a decir nin atención. que se fixo, nin que non se fixo. Eu o único que teño claro é que de ser así, o que se conta, de ser certo, me parece un acto pois moi condenable, no que o propio Arenteiro nese comunicado fala de que non vai tolerar este tipo de comportamentos, que vai estar a disposición das autoridades competentes no asunto ou neste caso, non? A disposición deles, creo que a postura do Arenteiro é a correcta de intentar localizar, no caso de que así fora, quen foi o Lumbreras, porque non ten outro nome, se así foron os feitos, que de non ser así, pois tentar esclarecelo, pero evidentemente pois o fútbol, e sobre todo nestas idades de formación, de ensiñanza, creo que é un exemplo terrorífico para eles, e que o gallá nunca tuviéramos que escoitar este tipo de novas, aínda que non sexan certas, pero sobre todo máis se ao final se esclarecen os feitos e se confirma que foi así, non, Darío? Exactamente. Bueno, xa che digo, non nos pronunciamos moito máis, non profundizamos moito máis no tema porque non temos a información necesaria como para facelo. Antes de comentar os resultados, estábamos falando do tema expulsión do outro día, si era, si non era, pero podemos confirmar que o señor Celso González, o noso divino calvo, o noso Chechu, pois foi expulsado de novo despois de moito tempo. Podemos o dato no bar La Cantina de cantos días pasaron dende esa última expulsión, que levábamos aí a conta atrás, pero pasou bastante tempo para ver esta imaxe de novo, Darío? Estuvo forrando para pagar esta tarxeta. Outro día Lechu creo que non fixo ben o seu traballo con Chechu e sacou a fiera que levaba dentro outra vez, non? Non sei a verdade en que xogada puido ser, non me dou de conta do tema das protestas, pero bueno, saliu outra vez a vena tola, non, do noso delegado, que tanto nos gusta. Exactamente. Eu xa che botaba de menos ese Chechu. Bueno, aclarado este tema, bueno, íbamos dar un pequeno avance de como iba esa votación, pero bueno, ahora xa estamos casi rematando e xa estamos preto de ter os resultados. Comentar, pois, como lle foi os nosos outros equipos seniors do clube neste fin de semana.
e a verdade é que non puideron ser mellores as novas. Por parte, empezando polo Arenteiro B, na súa visita ao CCD Chaín, conseguiu pois unha victoria por 1-2, unha victoria importantísima pos homes de Óscar Sabucedo, que con esta victoria póñense con 25 puntos a falta de 5 xornadas, pero eles cun partido menos, con 6 partidos por falta de disputar, a 3 puntiños desa salvación, que marca Milagrosa, con 28 puntos, que se meten de cheo na pelexa por intentar eludir eses postos de descenso, que quedan pouquiñas xornadas, pero que quedan os puntos suficientes como para facelo, e eu dende aquí todo o ánimo tanto os xogadores que o levan loitando como jabatos toda a tempada, tamén dende desexarlle toda a sorte do mundo a Óscar Sabucedo e o seu corpo técnico para lograr ese objetivo, e que nos alegramos un montón, non, Darío? Sí, por suposto, creo que ben o merecían despois de tantas jornadas sin gañar, despois de que outro día se lle escapara a vitória no último instante, creo que ben o merecen eses 3 puntiños e que lles sirva ahora sí para volver a encarar esa borracha que tuveron hasta decembro, xaneiro, e que consigan esa permanencia. Sería importantísimo. Pois sí, un equipo Chaín que, bueno, se topaba aí en terra de ninguén, con 37 puntos, xa moi lonxe do descenso, moi lonxe tamén dos postos nobles da clasificación, e esta semana, pois, van ter un partido bastante similar, os homes de Óscar Sabucedo xogarán na casa contra o Vila do Corpus, un equipo que está en 9ª posición con 39 puntos, que tamén ten os postos nobles a 13 puntos e o descenso a 11, é que hai que facerse fortes na casa, hai que intentar ir con todo, tamén predico o mesmo discurso co Arenteiro que co Arenteiro B, que ahora é cando hai que dar o do de peito, cando hai que dar ese último arreón, e que nada, queda xa pouquiño e que o Galla consiguen ese obxectivo que ben o merecen os rapaces do Promesas. Cambiando de equipo, ímonos a sección femenina, o Arenteiro femenino, que volveu a senda da victoria tamén. Neste caso, victoria cómoda por 3-0 na casa, diante do Bandeira, o penúltimo clasificado, e que fan que se manteña aí aínda vivo o clube do Arenteiro para soñar incluso cos postos nobles. Quedan simplemente 3 xornadas, 4 partidos para o Arenteiro femenino, está ahora mismo os postos de promoción a 5 puntos, pero bueno, quedan 12 por disputar e todavía todo é posible. A semana que veñen, o sea, este fin de semana, partido moi importante, como todos os que lle quedan, pero partido que xogarán fora da casa contra o Lóstergo, 10º clasificado, e onde poden dar un pasiño máis ás nosas rapazas para chegarse a esos postos altos da clasificación. E, bueno, isto foi o que foi un pouquiño o resumen da xornada para os nosos outros equipos, Darío. Exactamente. Pois a ver que nos depara a semana que ven, a ver que nos depara ese derbi contra o Ponte Ourense, que esperemos sacar os 3 puntiños, esperemos que Espiñedo teña o gran ambiente das grandes citas que vivimos nos últimos anos, e que pasemos un bo domingo e que salgamos ás 9 da noite do domingo con unha boa sonrisa. Sí, seguro que sí, o Galla que sí, e todos os o agardamos. Bueno, non me quero repetir co discurso de antes, pero o Galla o domingo ver a máxima xente en Espiñedo, confiad en min, que se van facer cousiñas moi interesantes, e vamos poñer todos, tanto clube como afición da nosa Mau, para xerar un ambiente moi bonito domingo. Non vos podo adiantar moito máis, simplemente que estedes atentos ás redes sociais, como vos dixen, de Club Deportivo Arenteiro, do Bar La Cantina, das Tropas de Flores, e a medida que vayan pasando os días, seguro que se van formando cousiñas bonitas e vos iremos informando de todo. Acabar, dar os datos rápidos desta enquisa fugaz, a ver que foi o que predixe un pouquiño a xente. Tú,
que crees que lle fai falta ao Lenteiro? 3, 4, 5 ou 6 ou máis puntos? Eu creo que 6 ou máis puntos, 6 ou máis puntos crees que farán falta, non? O Sí. sea, 47 mínimo, non? Eu penso que sí, creo que se siguen descolgando a Morevieta e Barça Athletic, Incluso algún con máis máis. razón aínda. Bueno, pois nada, xa vamos compartir os resultados, a verdade que unha votación bastante boa para este tempo tan curtiño que foi dende que se puxo, non? Pero, pois efectivamente, o 58% das persoas votaron polos 6 ou máis puntos, non moi lonxe, o 37% da xente pensa que van facer falta 5 puntos, e un porcentaxe máis baixo de votos, o 5%, pois di que con 4 puntos serán suficientes. Con 3 puntos nadie cree que se consiga a salvación este ano. Así que nada, parece que os 6 ou máis puntos serán o que faga falta. Serían 47, así que veremos se os nosos oíndos televidentes están no certo. Así que nada máis, gracias por estar aquí con nós, gracias por participar, xa te deixo a ti, Darío, que peches o programa. Exactamente, pois nada, ata aquí o programa de hoxe, un programa un poquinho, bueno, nin tan express, pensei que iba a ser máis express, pero... máis express, pero... Aquí o sacamos como puidemos Milito eu, e que nada, do dito. O domingo vemos en Espiñedo, e o lunes que ven, donde nos vemos Milito, como sempre, na cantina. gracias.